O último acordo, explicará agora a conselleira do Mar máis polo miúdo, ten que ver coa reacción da Xunta de Galicia. Dixemos durante estas últimas semanas que o primeiro era avaliar como impactaron esta situación de chuvias excepcionais, os sucesivos temporais, a súa implicación nos importantes danos nas poboacións mariñas, modulalos, velos por zonas, que tipo de especies eran as máis afectadas e empezar a pensar na recuperación dos bancos, que é lenta, que require meses de traballo continuo e require, dende logo, somos conscientes, o apoio da Administración, da Xunta de Galicia. Por tanto, o que fixemos foi autorizar unha inxección de 23 millóns de euros para medidas de recuperación e rexeneración dos bancos maristeiros máis afectados polas borrascas destes últimos meses. Dese desglose de 23 millóns, 19,2 van para convenios de colaboración coas confrarías e as entidades xestoras dos distintos plans de marisqueo, 1,5 o repoboamento directo de especies e 2 millóns a seguir reforzando proxectos dedicados a promocionar a diversidade mariña para limitar riscos. A Xunta vai a mobilizar neste exercicio 2026, un investimento de 22,7 millóns de euros en medidas a curto, medio e longo plazo e, como mencionaba o presidente, 19,2 millóns destinaránse a ofrecer ás cofradías ou entidades titulares dos plans de xestión a posibilidade de asinar convenios bilaterales de colaboración coa Consellería do Mar. Estes convenios deben incluir, entre outros extremos, un proxecto de rexeneración específico con todas as accións precisas para a recuperación deses bancos, procurando así unha xestión máis áxil que permita a execución dos traballos no momento en que sexan necesarios. Cada proxecto de rexeneración específico será elaborado polas propias cofradías ou entidades, que son as titulares das autorización e, ademais, son que mellor coñece as circunstancias e particularidades de cada un dos bancos marisqueiros no que traballan. Incluirán actuacións diversas, como, por exemplo, pode ser a limpieza ou o acondicionamento do sustrato, a vigilancia dos bancos, as sementeiras ou incluso o control de depredadores. Deste xeito, a asinatura destes convenios por parte das entidades posibilitará que se remuneren os traballos que as persoas mariscadoras deben realizar, ademais de outros gastos nos que incorran as propias cofradías á hora de materializar esas tarefas. A aplicación do convenio, isto tamén é importante resaltalo, sobre a remuneración destes labores, terá carácter retroactivo dende o día no que se suspendeu a actividade extractiva. Ademais da asinatura deses convenios, tamén se recollen outras medidas, o destinar 1,5 millón á repoboación de especies ou tamén destinar 2 millóns para o reforzo dos proxectos de conservación e restauración da biodiversidade mariña. Xunto a estas actuacións, haberá outras actuacións de carácter normativo e de carácter social e deste xeito, dende a Consellería do Mar, prevemos a prórroga dos plans de xestión marisqueira ata o ano 2029 e tamén propoñeremos a modificación da normativa estatal para mellorar a protección social das persoas mariscadoras a pé. Así mesmo, xa iniciamos outras accións, como solicitar a exención das cuotas da Seguridade Social para as profesionais afectadas pola suspensión da actividade. Tamén puxemos en marcha a elaboración do Plan de Acción do Marisqueo 2630. Tamén estamos traballando para o desenvolvemento dun xemelgo digital ou o impulso de sistemas de preengorde de semente ou a posta en funcionamento da hatchery do Vicedo. O que vamos a facer, xa estamos facendo, pero ahora neste aumento dos puntos de medición que vai expresar onde está ese computador cuántico que permite, para que se faga unha idea, obter
Era para contenedores, entonces que alguien hay que echar hay que echar es no total eso. Yo sé que pasé aquí bueno, hoy tengo que Salimos.